Tamén quería facer referencia a unha pequena polémica da semana pasada, un debate sobre si os responsables políticos, non sei se todos ou os da Marea Atlántica, poden sorber e soprar ao mesmo tempo. Eu non sei se poñer en marcha unha prestación innovadora onde non había nada, e conseguir garantir o dereito á existencia, es decir, o dereito á cidadanía, se pode considerar sorber ou soprar, pero aí está a renda social municipal da Marea, de cuxa entrada en vigor, como decía antes, se cumpren 3 anos. Descoñezo se impulsar a implantación da bicicleta eléctrica e emplear un servizo público de futuro como Bicicoruña é sorber ou soprar, pero aí están os 15 millóns de euros dos fondos europeos. E o que sí sei é que hai dúcias de familias vulnerables que levan meses a intemperie. Sei que avanzar cara a un modelo de mobilidade sostible e eficaz é unha obriga, goberne quen goberne, e non sei se será sorber ou soprar, pero na Marea Atlántica seguiremos ocupándonos de facer o que hai que facer, sexa no goberno, sexa na oposición, e hoxe o que hai que facer é votar a favor dun modificativo de crédito que debía ter chegado a este pleno moito antes, porque a pobreza non agarda e porque non somos todos iguais. Grazas.